Os alcaldes de Boiro e Rianxo recolleron o guante tras o anuncio do presidente da Xunta no debate do Estado da Autonomía de construir 24 residencias por parellas en concellos de menos de 50.000 habitantes. Dado que os municipios reúnen estes requisitos e xa tiñan proxectos avanzados para estes equipamentos, solicitaron xa unha xuntanza con Alfonso Rueda para trasladarlle a súa proposta e poñer a disposición os terreos. En Boiro estaría dispoñible unha parcela de máis de 6.000 metros cadrados no plan parcial de Barraña. Conta ademais cun anteproxecto que tería que ser actualizado posto que data do 2022. Os terreos, volvo a anunciar, están a disposición e así yo vou a comentar o presidente Rueda, están a súa disposición. Como dicía, están no plan parcial, están detrás do Parque da Cachada, están a apenas 700 metros do centro urbán e a 250 metros da playa de Barraña. Estamos falando dunha finca de preto de 6.000 euros, concretamente 5.670 metros cuadrados, e ten ao lado unha parcela anexa de casi preto 4.000 metros, concretamente 3.979 zona verde. E o anteproxecto que presentamos e que llevamos a presentar ao presidente Rueda ascende a 13.604.751 euros. A proposta de Rianxo pasaría por construir esta residencia na zona de Rianxiño xunto a outros equipamentos sociais como centro de día ou a residencia proxectada pola Deputación da Coruña. Márcase tamén aí tamén a previsión neste caso da Diputación da Coruña, de promover centros residenciais deste tipo para ámbito comarcal, como é o caso aquí de Rianxo, que en todo caso falamos dunhas dimensións de 50 prazas, non? O que vemos é que non só a día de hoxe non temos, senón que os que poidamos ter inmediatamente van ser insuficientes para dar conta da demanda que a día de hoxe que temos. Entón, o que queremos é dar este paso para demandar da Xunta de Galicia no marco destas medidas anunciadas que os nosos concellos acollan algúns destes centros, non? A residencia de Boiro contaría con 120 prazas e a de Rianxo con 30. Na actualidade, ningún dos municipios conta con este servizo. Suman unha poboación de 30.000 habitantes e presentan unha alta demanda de prazas residenciais.